Mira, as fiandeiras, eu que recorde, por o día iban traballar os labores do campo e despois á noite pois sentábanse as mulleres daquela época ou ben na lareira, o lume, ou ben con un candil de gas e aliciaban, ali calcetaban, elas traballaban para gobernar a casa, que era co que se vestían, os carpís, as toquillas, os faixos, con jarseller, do que eran as mulleres o que facían, que eran o timón da casa, porque por o día, nas horas laborales, traballaban como os homens, no campo, facían a comida, e á noite era cando se dedicaban a fiar, e a luz do candilo, a luz da lareira, non había outra cousa. Despois tamén había, porque eu xa pouco recordo, pero si ainda recordo algún fiandón que se xuntaban nunha casa, precisamente a casa non era do pobre, que era dos máis pudientes, facían, esfollaban o millo os homens, o sea, facían unha gran, era unha festa, o sea, era como unha festa, que era en outubro, que se viña sendo en outubro, al final, en outubro. Puñíanse os homens a esfollar a eso e as mulleres a fiar. Entonces, o dueño da casa facía un agosto, viñan a xente doutros barrios, ou sea, doutros puebliños por ali, e viñan conquistar as rapazas. E había un dito que salía, que, por exemplo, estabas fiando e torcendo alá, vías os rapaces por aí, que sabía un que che gustaba, pois tú levabas o novelo, entonces torcías alá, e se xo aceptaba, uns terminábanse facendo matrimonio e a outros novios se le aceptaba o novelo, non é como agora. Porque, por exemplo, había moitos solteiras na casa, e había eso, decía, mira, que le eche un bon partido, non? Se podes darlle un novelo a ele, o sea, eso xa iba seleccionando. Pois esa é a historia que había dos fiados. E despois, ali terminábase, sí, terminaban moitos o matrimonio. A ver, primeiro tens que ter a ovella, pois hai que lavala, dá moitísimo traballo, alá non se pode deixar moi lavadinha, porque se a lavas moito, a fiar está moi seca, entonces suele romper. Despois este é o fiado, o sea, escarpullas, eu teño sin escarpullar, e despois torcese, que se xuntan dous fíos e torcese. Estou facendo unhas medias con un fío solo, pero tamén se fan con dous, o sea, está con un fío solo, con dous sale moito máis grueso, duran máis, pero bueno, tampouco son tan vistosos. Non creo que teña moito futuro, porque hai que traballar moito desto non se vive. A min gustame, ou me gustaría, que se mantuvera esta tradición, porque está a piques de... E iso que agora hai moita juventud que se interesa por ver, pero claro, interesa por ver o que facemos, porque a artesanía non é pagada por isto non é pagada. Entonces,